Este texto é do capítulo de Gloria Lijó que recollo no meu primeiro libro, no libro Matriarcas, di así: Nunca na súa vida chorou Gloria tanto como cando o petroleiro no que traballaba arribou no porto de Pajaritos, en México. En Pajaritos chorou pola súa filla pequena, que entón tiña 11 anos, os mesmos que aquela nena que atopou nas escaleiras a mañá seguinte a atracar o barco. Era cedo, ás 5 da mañá. Gloria era a primeira que se erguía para servirlle o almorzo á tripulación. Asustouse ao ver unha cativa niñada na escaleira, morena, delgadiña. Por un intre pensou que era a súa Gloria María, a súa nena. Logo viu que esta era aínda máis delgada. A pobre non tiña nin un quilo de carne. Preguntoulle que facía alí, e ela botouse a chorar, tremendo polo frío. Colleuna nos brazos, non podía deixar de pensar no moito que se parecía a súa nena, e púxose a tremer con ela, ao darse conta do que estaba pasando. Como estaba prohibido subir mulleres aos barcos, había pais que aproveitaban os corpos famentos das súas fillas para metelas polas fiestras dos camarotes, obrigándoas a prostituirse cos homes da tripulación. Gloria sentiu subirlle a carrase pola gorxa, como se fora lume. «¿Qué te hicieron, hija? ¿Te pegaron?» «No, pero va a venir mi padre y me va a pegar porque no me pagaron. ¿Tú te acuerdas con quién estuviste? Dime quién es el hombre con el que estuviste y yo le digo que te dé tu dinero». Gloria colleu unha da man, baixou aos camarotes dos mariñeiros e pediulle a nena que lle dixera onde estaba o home que se deitara con ela. A pequena sinalou a primeira porta. Gloria empezou a porreala e a piques estivo de botala abaixo. «Demo do inferno!» O xuramento noruegués retumbou por todo o buque. Aínda borracho, o home protestaba por ese ruido que o espertaba, pero os golpes de Gloria retumbaron máis alto que os seus berros, e abriu a porta. «Demo do inferno, que queres, muller?» dixo, apestando alcohol e adormecido. «Ti dormiches con esta meniña?» «Sí, que pasa? Paga yo que lle debes, que non lle pagaches». Nin lle deu tempo a racionar. Gloria entrou no camarote e apañou con todas as coroas que tiña sobre a mesa. «Cuánto te prometió, hija? Hai suficiente?» Díxolle que sí coa cabeza e saíron do camarote. Pero a nena sinalou co dedo outra porta, e outra, e outra. Esa noite estivera con máis de 10 homes. 11 aniños e 10 homes. Gloria non podía asumir aquel horror. Miraba a aquela nena e pensaba na súa filla, en todos aqueles homes, e a carraxe non lle deixaba secar as vaguas. Foi camarote por camarote espertando borrachos, colléndolles os cartos. Algúns nin siquiera tiñan as coroas prometidas, outros tiñan demais e quedaron sen chica. Todos os cartos foron para a meniña. Desvalixounos e despois desvalixou a neveira. Como un día fixera Joseo de Parranda con ela, encheuna de provisións, de marmelada, de 29 clases distintas de queixo. Aínda que non había nada que puidera pagar aquela noite, envolveulle todos os cartos que puido apañar nun pano e esperou con ela a chegada do seu pai. Nunca na vida lle berrou alguén tanto. Puxo o verde, pero a él parecía non importarlle. Púñase furiosa cada vez que o escoitaba intentar justificarse. «Señorita, tenemos hambre, aquí tenemos hambre, señorita. Así que tes fame, pois vai ti dormir con eles». Nunca, nunca na vida se sentira tan furiosa e tan triste. Pois este parágrafo corresponde ao meu libro Invisibles, relatos do maltrato, e en concreto a historia de Marga do Pico. Di así: Inferno. O 2 de outubro de 2010, a miña exparella, José Luis Deus, estacionou a furgoneta nunha pista apartada de Paderne, abriu a espita dunha bombona de butano e plantoulle lume con meu bebé dentro. Naquel cuartel onde o souben, dei por feito que o asasino tamén morrera, pero ás 24 horas a miña familia confirmoume que seguía vivo, ingresado no hospital con queimaduras leves. Queimouse naquel inferno no que converteu a miña vida, arruinada para sempre. A Marga dos 37 anos que pasaran ata aquel intre morreu naquela mirada do xefe de cuartel cando me dixo que o meu bebé morrera. E aí xurdiu outra, que seguiu existindo, aínda non sei moi ben como. A natureza, supoño, porque non fixen nada por sair adiante. Quedei fría, en shock. Ata en chorar tardei, como se me inyectasen unha droga rara. Veu ao cuartel un investigador especial que me preguntaba todo o tempo como fora a miña relación co asasino do meu bebé. E que máis ten? Eu só dicía que estivera ali ás 4 naquel cuartel, que pedira axuda e que ninguén me fixera caso, que me mandaran volver ás 7, cando era tarde para evitar que o meu bebé ficase ancorado naquel maxicosi que o seu pai convertera nun cadaleito. Nos meses seguintes a miña irmá axudoume a enganar a tarde. Ela chamáballe así, enganar a tarde, a facer cousas no intento imposible de suavizar por un intre a dor insoportable.
porque atopar un segundo de esquecemento era impensable. Tamén o rostro dela mudara, e o do meu pai, e o da miña nai. Pasamos un mes en shock porque non podía eu vivir coa culpa. Non podía. Quería morrer. Ese non lle dese aquela segunda oportunidade. Volvín vivir con el, logo marchei e iso cabrouno moito. Ese non nomease o cuartel na chamada. Ese non lle puxese tan fácil estar co meu bebé, que eu tiña que protexelo e deixello a un desequilibrado. Igual podería ter fuxido co neno, pero acabarían atopándonos e quitaríanme a custodia, ou el vingaríase na miña familia, ou unha fuxida podía pasarlle algo ao meu bebé e iso sí que non me perdonaría. Ese non colgase o teléfono cando dixo que tiña unha espita de gas, pero non sería capaz de oír a explosión. Esa tarde todo se me estaba indo das mans e non podía máis. Ese non estaba a piques de tirarme pola fiestra. O primeiro ano e medio espertar era o máis horrible que me podía pasar, e iso xa me marcaba o resto do día. Só pensaba na morte, en morrer, en matarme, en matar. Tiven a miña fase de vinganza, moi duro. Asasino, non. Mellor mato a toda a súa familia e el deixo vivo, para que sufra como a min. Un delirio, unha tolemia, unha montaña rusa, un maltripi. Vou a ler un anaquiño pequeno da contracapa de Un cesto de mazás, do meu segundo libro, que creo que define moi ben de que fala. Di así: este libro fala de persoas detidas, fusiladas, asasinadas en cunetas, agochadas durante anos en tobos de corte ou ocos de cociña, humilladas. Fala de foxas, batallóns, depuración, cárcere e exilio, das vítimas evidentes, pero tamén das outras, das nais que pasean da noite na procura da Santa Compaña para ver unha vez máis o fillo fusilado, das que perseguen a morte nas entrañas dos pozos para reencontrarse con el, das nenas que miran pola ventá unha escola na que non teñen cabida as irmás dos rojos, das obrigadas a bordar panos para recoller as vaguas que aínda lles quedan por verter, das viúvas que trasladan a cada leito as soas, dos orfos que marcan co pau da luz as fosas en nome. Este fragmento que vou a ler pertence ao capítulo Pan de millo do meu segundo libro, Un cesto de mazás, e di así: enterráronos aos tres en tumbas en nome. Andrés orientábase polo pau da luz, o meu tío Luís, o meu pai, o señor Juan, 3 montículos de terra xunto ao pau, e nin máis lápidas, nin máis nada. A última vez que os viu foi na cela do concello. Levaron as mulleres. O seu pai non foi quen de dicirlle nada, pero o seu tío Luís sí, el era distinto. Colleu Andrés no colo e faloulles aos seus 5 aniños como se xa soubese de seu que por moitos anos que pasasen non o ia esquecer nunca. Ves esa ventana de aí con esas reixas pechadas? Pois mira, Andrés, nunca se prenda ninguén, nunca, nin a un paxaro se debe ter preso. Sempre hai que deixar sitio para a liberdade. Foron velos a cela pouco antes de que os matasen a primeira vez, no descampado, porque primeiro dispararan os da Garda Civil, logo os do periódico, e cando xa morreran 2 veces, quixeron volver matalos os fachendosos da camisa azul, porque aínda vive se alguén te leva ben dentro. A estos hai que matalos de hambre para que se muera toda esta raza, dixeron. E na casa de Andrés deixou de haber millo. Na casa de Andrés había millo todo o ano, ata que o fascista dixo que había que matar de fame a toda a semente do seu pai, e foi porta por porta a falar cos donos das leiras, e sería o medo ou o mal sangue, pero xa ninguén quixo arrendarlles nada aos da casa da boa Aquilina, aos daquela casa que sempre recendera pan de forno, o mesmo cheiro da noite que Andrés desbotou a pelota e, sen sabelo, anuncioulle a súa nai que o seu pai ia morrer. Este anaco pertence ao meu último libro, A vida incerta, que recolle a biografía de Virxinia Pereira. Di así: esa imaxe dun castelao canso que procura o acubillo do brazo de Virxinia para seguir adiante, logo de 1000 batallas perdidas e sen deixar polo camiño nin un só dos ideais perseguidos, é a foto fixa do último tramo da súa vida, no que aínda lle quedaba por diante unha dura pelexa. Pode que para o pobo exiliado non houbese transo máis terrible, desde o amoreamento inicial nos campos franceses, que o do fracaso definitivo que supuxera a traizón das democracias europeas e estadounidense. A vitoria dos aliados, na que aniñaba a derradeira esperanza, non trouxera o desafiuzamento do franquismo. Non houbo unha liberación de París para Galiza. Virxinia e Daniel partiran de Bos Aires coa idea de viaxar desde Francia a unha Pontevedra democrática, e aí están, de novo, nunha Argentina dorada pero afastada das raíces, e que, ao contrario do que facían outros países, como a México, se nega mesmo a retirar os seus embaixadores do Madrid franquista, como pedir a unha ONU que tampouco tardará moito en recoñecer o réxime ditatorial.